Rianxo contará cunha nova empresa no seu polígono. Trátase de Conserveira Cerqueira, que prevé realizar neste parque empresarial a súa ampliación. A firma Conservas Cerqueira, con sede en Ribeira, dende hai décadas, trasladarase ao polígono de Té, en Rianxo. Así o anunciaron esta mañá a xerente de Suelo Empresarial del Atlántico, Beatriz Sestallo, o alcalde Adolfo Muiños e a tenente de alcalde Mari Carmen Figueiras. Ao parecer a mítica conserveira ribeirense atoparía no parque empresarial de Rianxo a superficie necesaria para a súa futura ampliación. A nova foi moi ben acollida por SEA e tamén polo executivo rianxeiro. Efectivamente, como levábamos anunciando, esperando en comparecencias anteriores, pues que hai boas noticias para Rianxo, moi boas noticias, toda vez que Rianxo contará en breve con unha empresa importante, empresas cerqueiras, as conservas Pai Pai, que se instalará no concello de Rianxo, para permitir ubicarse nun lugar que permita a súa expansión, o seu crecemento e a creación de máis postos de traballo. Por lo tanto, se trata dunha noticia, unha moi boa nova para Rianxo e para toda a comarca, posto que se mantén aquí, onde unha importante extensión de terreo vai ser ocupada por esta histórica xa fábrica. Na actualidade, o polígono de Rianxo conta con 16 empresas, entre as que se atopan Cortizo, Transagonza, Proafer, Metales Taragoña, La Cambra ou Talleres 1008. En Rianxo SEA bonifica, ademais do 10% do prezo establecido de venta de parcelas en caso de que se adquiran máis de 6.000 metros cadrados de superficie. Conta con varias empresas interesadas en instalarse nesta superficie, polo que o alcalde destacou os bons froitos que está a dar a publicidade que se realiza deste parque, tamén as boas condicións que se ofertan cunha ubicación moi idónea. En Rianxo xa comezan a pensar en futuras ampliacións. Este sabemos, polas reunións que tuvemos, que é un proxecto que ven a instalarse a Xiña, vai ser moi benvindo, estou seguro que a xente de Rianxo quere boas noticias tamén, e desexa estas boas noticias. Se é, ademais do sector emblema da nosa ría da Arousa, pois estupendo, como é o sector da conserva, e onde moitísima xente de Rianxo xa está traballando noutros núcleos empresariais da zona. Entón, sexa benvindo, vai ter evidentemente todo o apoio da SEA e do Concello, e encantados de que poidamos arroupar este proxecto empresarial aquí, que ademais, de alguna maneira falábamos no seu día, cando tiñamos as primeiras xuntanzas ao respecto, xustifica tamén que no planeamento xeral empecemos tamén a pensar con certa anticipación en máis chan industrial, porque estamos falando dunha ocupación moi importante a que se prevé cando se concrete esta operación de moita ocupación de chan empresarial. A tenente de alcalde rianxeira destacou que se trata dunha boa noticia para toda a comarca. A alegría de que, dixemos moitas veces que o noso polígono nacera en mal tempo e que, lles costara despegar, pero agora sirva para que a comarca se asenten empresas importantes deste sector, que realmente témoslo que ver como un ben para toda a comarca. Tocoulle agora a Rianxo, porque ten solo, e ademais hai que dicirlle que realmente está moi ben situado, é moi visible, e queremos que a comarca o vexa como que é un ben para toda a comarca, para que todos os que podan traballar nese sector, e todas, sobre todo, poden beneficiarse, como se di sempre, se ten traballo, estáse feliz, e, as dificultades sortense mellor. Son varias as parcelas que vai adquirir a conserveira ribeirense.